a concedir a Coral Ríos por botar de man a este tema tan delicado que tivemos en el primer momento que chegamos, que era o mercadillo. Sempre dixemos cando chegamos o goberno, este equipo de goberno, tanto o BNG como o PSOE, que íbamos a intentar cumplir coa legalidade e a legalidade para todos igual. E creo que iso foi o que fixo a Concelleira de Turismo e Promoción Económica, que foi atallar o problema a través da legalidade, non? Como ben decía o secretario, nesa reunión que mantivemos o pasado mércores, somos un equipo de goberno novo, pero que apostamos pola legalidade, e non só nesta cuestión, sino en outras cuestións. Entonces, dende o PSDG PSOE, felicitarte para os Ríos, darche moitos ánimos, que sabemos que tanto ti como outros concelleiros estamos sentimos un poquinho, entre comillas, acosados, pero a vida política é o que ten, cando un dá o paso sabe o que se atén, e sabemos que hai momentos bons e momentos non tan bons, quizáis este momento que estamos pasando co tema do mercado e con outras cuestións un poquinho menores, pues son estos momentos, por así decirlo, agridulces, pero o que sí temos a conciencia tranquila, e creo que se recolla en acta, este equipo de goberno tenga conciencia tranquila porque quere cumplir coa legalidade.